Ola, continuamos co que vai ser o peche das xornadas, antes das conclusións. Procede algo que xa dixeron tamén outros, pero como é de xusticia, creo que hai que recoñecer o gran valor de que se organicen estas xornadas, xa as cuartas aquí en Verín, neste lugar do interior. Eu creo que lle dá nome ao lugar, e os que somos daqui nos aporta tamén orgullo. Creo que é un bo camiño isto, e agradecemos a Alejandro que recoñecerá eso precisamente, non? E coñecerás máis bibliotecas, máis actividades culturais. Nos estamos máis limitados, polo menos eu, pero desde logo isto que é moi meritorio, non moi meritorio. No vídeo que nos pediron de animar para, a través das redes, a participar nestas xornadas, eu dicía aí como puña unha interrogación respecto de como era a situación da novela negra en Galicia, dicindo que había outros lugares. Está moi de moda a novela dos países nórdicos, e tamén aquí en Galicia estaba o thriller para audiovisual, para cine e televisión, pero que preguntaríamos como estaba esa saúde da novela. Era unha pregunta retórica tamén para animar, porque eu creo que a resposta é que evidentemente ten moi boa saúde, moi oportuna, desde logo a fotografía para Domingo Villar, que é unha das persoas que deu gran nome a novela e o momento, xunto con outros autores tamén que se citaron, non? Por certo, que eu creo que na historia da literatura galega creo que se cita como a primeira novela do xénero negro, xa aquí o mellor acordaste, Crime en Compostela, de Reigosa, non? Reigosa creo que é do ano 80 e poucos, non? Ambientada ali en Santiago. Bueno, despois daquelo continuaron e que vivimos un moi bo momento. E dicía tamén eu aí nese vídeo que iba a facer unha pregunta, finalmente unha proposta, e a pregunta que a min particularmente me chama moita atención de por que un escritor, en algo xa se respondeu, non? Por que un escritor fai novela negra de crimes para facer algún tipo de exorcismo, para facer algún tipo de liberación. Cai sente eso, non? É dicir, Xaquín falaba desde o punto de vista máis desde un movimento político de independentista galego, terrorista. Ele está máis próximo a ese mundo, pero despois chocan mundos tan estranos, xa se falou, o de Aranxa, non? O de Alejandro, non? Entonces, en fin, que é o que leva a un escritor a porse a escribir de cousas horrendas, non? É unha terapia, esta é unha pregunta, non? Unha pregunta para os escritores e tamén desde o punto de vista despois das persoas que son profesionais, como Eiria ou como Enrique. Si que vos supoño que ali van beber moitos escritores, moitos que se queren documentar. Xa antes se falou de como un se documenta preguntándolle a unha persoa que fai autopsias, non? É dicir, hai unha parte da mente que tendes vos aí un pouco inclinada a unha zona que ao mellor os outros non, ou é liberadora? Non, agora falando en serio, ao final non sei, a novela negra non só é asasinato, é crime en xeral, é maldade en xeral, é a maldade conxénita, a maldade está fora, e ao final estamos a retratar, isto dixe sempre un tópico, pero é verdade, que non hai outra verdade, estamos a retratar a nosa sociedade dende unha perspectiva que eu penso que reconforta ao lector, porque cando pecha a novela negra di, carai, a min isto non me pasa, son un tío guai, sabes? Eu penso que queda reconfortado na súa propia normalidade, non? Ese amosar esa parte oscura nos serve un pouco para reconfortar e sobre todo para entreter, porque eu penso que a pregunta que me facían ao principio de como consideramos a relación da novela negra e da literatura ven un pouco vencellada co problema do éxito que ten, non? Que iso fai xa que se considere que ten menor calidade literaria. Pero a única verdade é que nos queremos entreter, que somos un país de mirilla que nos encanta saber e coñecer a maldade dos demais para reconfortarnos da nosa propia normalidade. Para min, de verdade, que casi realmente non é nada importante nas miñas novelas negras o asasino, o crime. Sempre me importan os porqués, sempre me importa amosar xeografías humanas, non? As miñas editoras de Madrid dime, vese pouco Galicia, porque non son moi de describir paisaxes, non?
E ollo xa, pero non vas ver Galicia, pero vas ver galegos. E diso se trata, non de amosar como somos por dentro, por fora, e un pouco que a xente se vexa reflectida, se reconforte ou non se reconforte, ou que matine, ou que pense. Eu por iso acudo a novela negra, non? E ademais é que somos jodidamente divertidos, é o que hai, o sea... Bueno, por ir polo turno, primeiro dos escritores, e logo vimos aos chamamos especialistas, qual é a vosa visión desta pregunta? A medida que pasa el día voy comprendiendo más el gallego, pero la pregunta era ¿por qué escribir novela negra? Si hai, perdóname, si supongo que non hai ninguna inclinación rara a querer meterse en mundos que, en fin, a los que somos lectores, por lo menos a mí me hace cuestionarme, ¿no? Cómo una persona se pone a indagar, es decir, no necesariamente tiene que ser un asesino para escribir sobre asesinatos, ¿no? Pero hay que ponerse en un estadio mental absolutamente distinto, extraordinario, para las personas normales. Yo no tanto voy a responder sobre novela negra, sino sobre novela en general. En mi caso son 2 históricas y 2 de novela negra, y no es para quitarse algo, no es para quitarse una frustración o una carga. Yo en mi caso escribo porque, mejor o peor, eso juzguenlo ustedes, porque no lo puedo evitar. Antes he contado lo de que tengo una casa nueva, ¿verdad?, en Zaragoza, y me decía mi pareja Elena, pero ¿estás contento? ¿Tienes ganas de asentarte ahí? Y digo, ostras, me apetece ponerme a escribir, porque llevo unos meses que entre ver un piso, ver otro, estar con mi madre, llevo unos meses sin poder escribir y tengo muchas ganas de ello. Y voy a intentar ser breve porque somos 6 en este escenario, y a mí esto me viene desde muy pequeñito. Mis primeros recuerdos con la literatura, del género que sean, son leer esos libros de, lo recordarán, Fray Perico y su borrico, ¿recuerdan? Fray Perico en la guerra. Luego pasé a Manolito Gafotas y con 12 años me pilló de lleno los libros de Harry Potter. El niño tenía 12 años, yo tenía 12, mis amigos 13. Y lo que más me gustaba era esos libros y el baloncesto con mis amigos, era lo que más. El baloncesto estaba en primer lugar. La novela número 6 de Harry Potter salió cuando era un viernes, yo tendría 16 años, 15, 16, un viernes, 600 y pico páginas. Sabía que el lunes en el colegio había gente que lo iba a destripar. Yo ese fin de semana tenía partidos de baloncesto, sábado mañana, tarde, domingo mañana, tarde. Me hice el enfermo, cogí la gripe ficticia, como el pueblo de Monterrey, ficticio. Cogí la gripe ficticia y me quedé leyendo hasta el domingo por la noche. Con 16 años, pues puse a mis amigos de baloncesto por la literatura. El lunes en el colegio hubo algún sinvergüenza que sepáis todos que Dumbledore muere en el 6º libro. Y hubo varios que lo encorrieron a palos. Entonces ahí me di cuenta de que si evidentemente no iba a dedicar como profesional al baloncesto, mi segunda pasión, que era la literatura, podía adquirirla como hobby. Xaquín. Sí, na verdade, creo que a resposta está dada, non? Eu creo que a diferencia entre a novela negra e o resto da literatura é a materia, pero materia específica, pero en realidade se contan historias, non? E o que contamos son historias. Bueno, porque hai unha inclinación a... Eu antes dixen algunhas cousas xa, porque no meu caso, digamos, optara pola novela negra, pero a verdade é que tanto no que de Inde de Arancha, non tiven aínda a sorte de lerte como nas miñas, non hai un morbo especial, non hai unha delectación así do autor en detalles escabrosos en ningún caso. Bueno, hai crimes, asesinatos, porque forman parte da vida, non? Eso forma parte da vida de todos. En fin, si hai policías e forenses, porque, en fin, é necesario, digamos, que o tratemos, non? E eu creo que non se trata de nada máis, se trata de contar historias que dan sentido, non? E que iluminar algunha parte do comportamento da sociedade, non? Eu meto nas miñas novelas máis paisaxes que Arancha, pero en realidade o que me interesa tamén é o comportamento das persoas, non? E intentar explicar, entender e explicar o comportamento das persoas en determinadas circunstancias. Que hai un crime polo medio? Bueno, eso forma parte da vida. Damoslle paso aos especialistas. Sabemos, Enrique, que ti fuches moi demandado para ter información do mundo do contrabando, do narcotráfico, a serie Fariña, e desde o punto de vista tamén médica forense. É dicir, como un escritor acoda vos, hasta que punto tendes algún código non para mostrarlles
como son os métodos de traballo. Supoño que non todos os especialistas na vosa situación nin teñen tanto conocimento, nin o mellor teñen temores non a exhibirse ou a contar cousas porque non saben ata onde deben contar. A ver, desde o primeiro día que empecé a exercer a miña profesión hasta o día que me xubilei, eu, xa o dixen onte aquí, e repito, eu fui inmensamente feliz, porque estaba exercendo unha profesión que era a que quería exercer, que me gustaba e que estaba enamorado dela. Procurei facelo o mellor que puden, tratando de non manchar o nome de esa profesión, que a veces sin querer pódese facer. Pero, dito eso, tamén digo que, desde o meu punto de vista, a veces a realidade supera a ficción. Sobre todo nas nosas profesións, a da forense e na miña. Moitas veces, a maior parte das veces, sobre todo cando tratas con crimen organizado, asesinatos, entonces a verdade é que a realidade supera a ficción. A min propuxéronme en moitas ocasións, desde xa fai moito tempo, incluso escribir libros, incluso recién chegado a Santiago, veu o director dunha editorial a propoñerme escribir un libro de anécdotas policiais que me hubiesen pasado a min. E rechacei. Eso, desde o principio, dixeno, eso para os que escriben. Si os que escriben falan conmigo, me preguntas cousas, encantado da vida de transmitirlle as miñas experiencias. Si lle sirve de algo, ben, pero eu de verdade que non son capaz de ocupar o posto dun escritor. Teñolle moito respeto a esa función e tal. Ahora, hai persoas, despois, como Xaquín Fernández de Leiceaga, que é capaz de, ao mesmo tempo, exercer 3 ou 4 maravillosos. Si é capaz de ter a posibilidade, ser capaz de escribir un libro, eso para min é imposible de alcanzar. Entonces, o que fixen foi tratar de exercer a miña profesión o mellor que sabía e poñéndolle todo o cariño e toda a voluntade en facelo o mellor posible. Nada máis. Iria, supoño tamén que ser unha médico forense, como fonte informante xa a propia profesión médico forense hai que estar feita dunha pasta especial, non? Contas un pouco a túa experiencia de como vives o teu traballo, pero sobre todo de cara coa túa experiencia a hora de informar a xente que quere detalles reais, non? A ver, nós, como ben dís, eu creo que sí que a nosa profesión sí que é bastante vocacional, non? Porque ti faz medicina e hai montóns de saídas e a medicina legal somos a gran minoría, non? Se te metes aquí é porque queres. Non sales porque sales rebotado de outra especialidade, non? E sí que é vocacional. Agora de querer comentar como traballamos, non temos ningunha dificultade. O noso traballo queda sempre plasmado nos nosos informes. Dadevos conta que nós traballamos sempre ás ordes dun xuíz ou da Fiscalía. E todo o que fagamos vamos ter que poñer por escrito nun papel, nun informe, para que conste nas actuacións xudiciais. Entón, sí que é certo que non podemos dar información de casos en concreto, pero se unha escritora ou un escritor nos ven a preguntar como se fai unha autopsia, que datos podemos sacar dunha autopsia ou dun levantamento de cadáver, que a veces é máis importante o levantamento que a propia autopsia, non hai ningún problema. Nos podemos dar en xeral, non casos concretos. Sí que é certo que a información dos casos concretos nós non a podemos dar porque nós só informamos ao xulgado. Nós non podemos informar nin a prensa, nin, sobre todo cando son casos abertos. Sí que é certo que como para charlas como esta podemos traer información de casos que xa foron xulgados ou sin ser identificados, non? Casos sin nome, sin apelidos, que poñemos como casos reais, pero sin que poidan ser identificados. Pero sí que non podemos dar información real. Nos non temos autorización para eso. Salvo que unha vez que estén xa xulgados, podemos dar información que xa é pública, non? Por exemplo, a que saleu en prensa, pois podemos dicir,
Eu sí que intervín aí, e sí que vimos a víctima, ou sí que vimos o asasino, pero do que xa está publicado. Non? Os datos que non saliron públicos do sumario nos non os podemos dar. Non? Pero sí que, por exemplo, no Imelga de Pontevedra sí que hubo unha escritora que sí que ven a pedir información hai uns meses, non atendín eu, atendeu unha xefa de patoloxía, e sí que se reuniu con ela durante bastante tempo, por certo. Sí que se lles dou pues eso, a forma de traballar que temos, porque o noso traballo é bastante descoñecido, non? Parece que só traballamos con vítimas falecidas, non? Nós tamén, a maior parte do noso traballo son vítimas vivas, son superviventes, porque nós damos a información médica ao xulgado de todo tipo de delitos. Intervimos en todo. Cando un xuiz ou un fiscal ten unha dúbida con carga médica, aí vamos a intervir nós, sea o que sea. Entón, podemos ver a homes, mulleres, todo tipo de delitos, en todo tipo de periciais, o que se vos poida ocurrir, non? Non só lesións, así, o sea, calquer tipo de intervención no que teña unha dúbida de orixe médica, nós podemos intervir, porque somos a súa fonte de información, non? Eles son xuristas, son de xudicaturas, non teñen información neste campo. Para iso estamos nós. Para iso estamos nós. Entón, nese sentido, somos, digamos, a fonte de información dos procedementos judiciais, non? Bueno. E despois, de cara a ir a xuizo, pues, tamén intervimos en calquera dúbida que poidan ter as partes, non? Pero supónse que hai dentro do voso corpo hai persoas máis predispostas a poder ofrecer ese tipo de información. Haberá xente que ten temores, que non sabe onde estarán os seus límites, ou que, en fin, non ten facilidade para expoñer cousas, non? É unha desas fontes de información imprescindibles para o caso do que estamos falando, de novela negra, non? Novela negra. Normalmente, cando se nos fai unha solicitude de información, sempre pasa pola subdirección, vale? É a propia subdirección, no meu caso, ou a dirección que está en Santiago, pasaría sempre por un superior que sería a que decida por as mulleres, tanto a nosa subdirectora como a directora. Sería a que decide si se admite esa reunión, si se dá esa información. O sea, temos en eso que ser un pouco cautos polo tipo de información que se dá, xa que nós manexamos moita información sensible. Por eso. Falouse antes aquí sobre o papel dos personaxes e o do paisaxe. A ti dicíanse que tú non sale moita, en Galicia, moito paisaxe, dicía tamén xa aquí que tampouco, non? Pero é agora que estamos nun momento de parte da novela e tamén do cine e a televisión onde o paisaxe ganou un protagonismo que non tiña antes nunca, non? O caso máis recente é Hierro, non? Como descubriron en Hierro, unha película que en realidad querían facela noutro sitio, pero por outras circunstancias de rebote acabaron facendo en Hierro, e entón decidiron que ele era un personaxe. Os que vimos o que vistes a serie Hierro, non? Agora acaba de estrearse tamén Rapa, xa ambientada en Galicia, non? Houve outras series televisivas que tamén ocorre o mesmo, non? Aquí houve un cambio, non? Houve un cambio. E pregunto-vos como vendes vos ese cambio desde o punto de vista no audiovisual, que é claro, non? Ocorre nas series que falábamos destas nórdicas, non? Os paisaxes de Islandia, solamente ver aquilo, pois é un personaxe, o mesmo que ocorre en Hierro, non? Paisaxes desolados, paisaxes de pouca vexetación incluso, que de por sí xa infunden misterio, non? Iso é así no audiovisual. Que coñecendes máis como está o tema na literatura da paisaxe, que non sexa unha paisaxe descritiva, non estamos falando de momentos, o realismo estes do final do século XIX, non? Como analizandes vos a presencia da paisaxe como personaxe na literatura actual? Bueno, alguén pode pasar a resposta. Ben, eu gustaríame dicir que o fago por razóns técnicas. Eu penso que non son boa describindo paisaxes. Está mal recoñecelo en público. Pero eu penso que cada un ten que saber cales son o seu potencial, non? Se unha ten boas tetas pon escotes, se unha ten boas pernas pon minifalda, todo xunto non é ben. Se unha non describe ben e dáselle mellor o desenvolvemento psicolóxico dos personaxes, é mellor que se centre niso, non? Pero para min sí que é fundamental, sen que estar descrita a cidade, para min, por exemplo, na serie de Abace Barroso, na saga, a cidade latexa todo o tempo, non? E necesito que estén ambientadas onde eu vou, nos bares onde eu tomo café, están todos vou aos bares de Santiago, encántame, non? Entro na tita e din, hai un cartel que pon aquí tomaron tortilla Abace Barroso. Outro día fun a La Flor, estaba ali A vida secreta de Úrsula Vaz, e dixenlle ao camareiro, ese libro é meu, e dixome, non, é meu. Non insistí, non, pero quero dicir, o que veño a dicir é que os meus personaxes camiñan por onde eu camiño, necesito
e ao final a catedral está a proxectar a sombra por riba dos meus personaxes, non? E ao final, cando un escribe, estades das acordos que escribides, a historia cómete por dentro, miras cos ollos da historia todo o tempo, e cando camiñas pola tua cidade, esa é a mesma pola que camiñan os teus personaxes, pois esa é unha simbiose perfecta, non? Respecto do que dis do audiovisual, penso tamén que ademais toda a ficción negra que se está a facer, sobre todo hai que ter en conta a cantidade de guionistas que están a facer agora a novela negra, que non é casual, pois temos o caso de Carmen Mola, de Santiago Díaz, xente que se dedica profesionalmente non ao guión, que xa o fan para facer a serie. Eu penso que non, fíxate, vou romper unha... É verdade que eles teñen oficio, e nótaselle, pero eu que non son guionista, ni nunca o fun, penso que a miña obra tamén é tremendamente audiovisual, é algo que compartimos na nosa xeración. Quero dicir, Camilo José Cela nunca se sentou polas tardes cun pan e chocolate a ver Barrio Sésamo. Nos criámonos diante dunha pantalla de televisión, e iso notase moitísimo na nosa literatura, porque ao final toda a nosa literatura é terriblemente dinámica nese aspecto, non? Eu penso que neso a xeración evolúe e vai compartindo eses rasgos distintivos. Pero, bueno, sí que é verdade que os paisaxes axudan moito, pero que, bueno, que eu gústame tamén que a xente camiñe polas nosas cidades, coma o que nos comemos, beba o que nos bebemos, que xa é difícil, polo menos tanto, e que sexa parte da historia. Pero tamén teño que dicir que a min, e isto é un gusto persoal, non me gustan nada as novelas nas que a descripción do paisaxe se apropia da propia trama, non? Eu penso que é o que eu veño chamar novelas guía turísticas. Quero dicir, hai un xénero que é literatura de viaxes, que me parece moi ben, que un xa se enfrenta a él, pero cando collo unha novela e levo 3 páxinas de datos históricos, de aquí recito Lorca un poema, pois pareceme moi ben, pero isto é outro tipo de novela. Se mestura ese xénero así, a min personalmente é unha cuestión de gusto persoal, non me gusta. Se está maravillosamente feito, concordo contigo que Hierro é maravilloso, como ese aspecto, como oprime esa illa e como axuda ao desenvolvemento da trama, pois todo o que se aportar se está ben feito, por suposto que sí. Eu, antes de pasar, quería apuntar que se me esqueceu que, falando de Domingo Villar, todos sabemos evidentemente que Vigo e a ría de Vigo non é un protagonista, non a nivel como hai noutras novelas, pero sí, por exemplo, aí Vigo. Logo tamén me acordo de Dolores Redondo, que antes se citou, é dicir, o Valle de Baztán, con esa triloxía, que logo foi pasada ao cine, pois tamén o paisaxe é fundamental. Dolores Redondo, que despois veu facer aquí tamén unha novela ambientada na Ribeira Sacra, donde aí, en fin... Xa se notou, ves, porque cando eu penso que é moi real o Valle do Baztán na literatura de Redondo, e sen embargo, personalmente, coido que non o fixo tamén a novela con todas as súas cousas, é unha gañadora dun premio moi importante, pero eu penso que hai moitísima, respírase ao meu xuizo moitísima máis verdade na súa literatura do Baztán que cando entra na Ribeira Sacra, non? Porque eu penso que tamén é un pouco do que estábamos a falar, que se o lector e o escritor, eu sei que ela é a súa familia é desa zona, pero penso que lle quedaron máis reais, non? Por iso digo que ás veces é perigoso entrar en escenarios que non respiraches ti tanto. Xaquín ou Alejandro? Sí, a ver, nas miñas dúas novelas o que din os lectores e os críticos nas presentacións é xustamente que a paisaxe ten moita presencia, non? Eu explico de dous xeitos. Primeiro porque eu teño unha mente moi topográfica, non? Entón, tendo a localizar no espazo as cousas. Entón, eso tamén ocorre, o sea, o traslado ás novelas, non? Porque, en fin, as características de cada un pues, se perciben tamén no que escribe e como escribe. Na primeira, fundamentalmente, a partir de lugares que coñecía, pues, era a primeira, non sabía moi ben como iba a seguir a cousa, entón busquei seguridades, non só nos xéneros, sino tamén pues, nos lugares, non? Entón, os lugares eran pues, Noia, de onde son eu, Santiago, básicamente, non? Entón, isto formaba, en fin, un armazón que me permitía máis facilmente sustentar a historia verídica, non? O sea, verosímil da novela, non? Máis facilmente.
E na segunda, pois, eu creo que a cousa se abre máis, pero basicamente tamén aí hai un eixo que é moi claro en zonas que eu conozo e que incluso teño na cabeza e que son capaz, me gusta moito andar, o senderismo, non sei que son capaz de imaginar sin necesitar nada máis, non? Simplemente con un esforzo de imaginación. Pero hai outro elemento, en fin, que ahora reflexionando sobre a pregunta, non? Que as novelas, non todo, pero unha boa parte das dúas novelas contanse en primeira persoa, non? E entón o personaxe vai contando o que fai, non? O que fai e tamén o que ve, non? E aí pois eu intentei meter a paisaxe cando isto servía para facer avanzar a trama ou para darlle algún sentido, digamos, ás accións das personaxes, non? Digamos, pois, en fin, nun momento determinado, pois nesta última, non? Hai un personaxe que ten dúbidas sobre si marcharse ou seguir, non? Sobre cousas deste tipo, e entón isto engarza, digamos, con algunha visión que el ten nese momento de algo que ve, non? Na paisaxe que en fin, o leva a facer esa reflexión, non? Entón, eu creo que isto ten máis sentido que non, como decía Arantxa, non? De repente, pois, meterte 3 páxinas de descripción, porque é un sitio moi bonito, que posiblemente na obra audiovisual ten sentido, pero que nunha novela acaba sendo agotador para o lector e non aporta nada e te leva a decir, bueno, xa está, vamos a outra cousa, non? Eu creo que hai que engarzalo ben, digamos, na trama, ¿no? Para que teña sentido. Alejandro, tú no eres mucho de paisajes, es más bien de descripciones humanas en este caso también. Entendido, gallego. Esta vez lo he entendido bien. Estoy de acuerdo con Arantxa y con Joaquín en que creo que lo he visto así, que el paisaje en la novela contemporánea es más un acompañante. No hay que describir durante 3 páginas porque eso como lector, yo cojo el libro y lo tiro por la ventana directamente. Tal vez esto cambie en la novela histórica, tal vez. Cómo era Berín hace 4 siglos, cómo era la estructura de las calles, o Florencia, que conozco un poquito por haber estudiado el tema. Ahí sí que podemos extendernos, no sé si 3 páginas, 10, creo que una novela de Ken Follett se extendía a 10 páginas, escribiendo una parte de la iglesia, no la iglesia, una parte durante 10 páginas. Otro escritor aragonés que lleva mi mismo apellido y es mi padre también se extiende durante 8 páginas escribiendo un ventanal de una iglesia de Aragón y digo, madre mía, yo como lector joven, ¿no? Ahora el paisaje también puede ser diferente si nos inventamos un pueblo, como hace Gabriel García Márquez, que se inventa Macondo. Es un pueblo ficticio en el Caribe colombiano, ahí, aunque sea novela contemporánea, en su momento, quizá sí que tiene que dar más detalles. Esa novela, 100 años de soledad, llega a España, la rechaza una editorial, la rechaza una segunda editorial y así hasta 6 veces, hasta que finalmente se publica. Y luego fue premio Nobel. Ya termino con mi parte de intervención. Conocen al escritor Noah Gordon, creo que hizo su novela más famosa es El médico. Escribió una que se titula, a ver si lo recuerdo bien, El último judío, y una parte está ambientada en Zaragoza, en la Edad Media. Ese judío también es un médico y una mañana tiene que coger una mula, ir de Zaragoza a Tauste y volver. Lo hace desde las 9 de la mañana hasta las 2. Tauste es una ciudad de, ¿cuánto, Elena? 8.000, 9.000 habitantes, que está a 50 kilómetros de Zaragoza. En la Edad Media no había asfalto. Eran caminos de tierra, piedra, barro, con todos los peligros. Para que una mula recorra 50 kilómetros de ida y de vuelta en una mañana, en la Edad Media, o le ponemos tubo de escape o no llega. Entonces, estuvo en Zaragoza, no a Gordon, y le preguntaron por ese error pasajístico. Le dijeron, claro, es que los mapas de Estados Unidos de los años 80 de Aragón, la escala era esta. La escala era esta, ¿no? Y bueno, o sea, yo creo que la importancia del paisaje tiene más peso en la novela histórica, porque hay que hacer un ejercicio de recreación, casi arqueológico, como haría Miguel, ¿no? En nuestros días, con las facilidades que tenemos para viajar, y ya no, digamos, con los aparatos tecnológicos, es todo mucho más visual. Bueno, yo antes de que alguén queira facer unha pregunta, apuntaba, falando do paisaxe, e por si te animas, Alejandro, algún día con o paisaje, que a nosa comarca de Monterrey, eu xuntei 6 elementos que me parecen moi cinematográficos e de novela negra, que citaban un vídeo que nos mandaron publicar, que citaba que aquí nada menos que hai o Castelo de Monterrey.
Temos o viño, hoxe pola mañá estuvemos probando viños, o cal o que significa o alcohol, perda de conciencia, 20.000 cousas máis, non? Temos tamén o entroido, el carnaval con máscaras, ocultas identidades, ¿no? Creo que te puedes empezar a hacer el guión ya. Tienes la raya, la frontera con Portugal. No hay zanja. En algún sitio, no, porque coincide un riachuelo, ¿no? Que a veces va sin agua, o sea que eso no es el problema, ¿no? Pero aquí hubo mucho contrabando, como sabe el comisario, extraperlo y después contrabando de armas. Berín, una ciudad, una villa fronteriza con mucha actividad en todo ese tipo de cosas. Incluso muchísima prostitución derivado de eso, ¿no? Lugar de paso para muchos sitios. Luego Berín, la comarca, aquí hay nada menos que 6 manantiales. 6 manantiales, ¿no? El ayuntamiento está ahora poniendo mano en eso, que era una asignatura pendiente desde siempre. Los que tenemos una media edad acordamos de cuando Fontenova salía anunciado en la televisión, ¿no? Fontenova, Cabreiroá, 8, dicen que hay un 8, digo que hay Requeixo, la Fonte do Sapo, que es una agua sulfurosa que no se puede beber. Está Aguascalientes, que la quieren recuperar ahora también, Aguascalientes, porque viene una beta de Chaves. Está Cabreiroá, Sousas, Fontenova, Requeixo e non sei se me queda algunha máis. Bueno, y luego hay un sitio que aquí se llama, en la ladera de un monte, que yo cuando estaba aquí interno en los frailes, nos llevaban los frailes de excursión allí y siempre mirabas para abajo a ver qué había. Se llama o Pozo do Demo, o sea, el Pozo del Diablo, donde hay muchas leyendas y cosas verídicas, donde tirar desde basura hasta animales muertos, hasta brujas y cosas de estas todas, ¿no? Bueno, que si hay algún sitio donde hay ingredientes para montarse una película en plan novela audiovisual, lo tenemos aquí. Decía, si creo o mellor comisario aportaba algún elemento máis que poidas confesar que a ti che parece así criminolóxico. Eu non teño, a ver, xa o dixen antes, teño máximo respeto por a labor dos escritores. Eu non teño nada que aportar, solamente lles podo aportar. Pero digo que Berín ten esta Sí, aspecto claro, por claro que explotar, sí. verdad? Sí. Ti estabas falando, eu acórdome de películas. De situación. Estabas falando. Con menos ingredientes. Lémbrome, Con menos ingredientes que se fan películas. Pero eu penso que a miña imaginación está agotada en ese aspecto. Non son capaz de Xa o biches todo. de chegar casi todo é difícil, pero casi todo, o que vin chamoume moito a atención, sí que é verdad que se pode sacar, pero teñe que sacar a persoas que se dedican a eso. Eu non podo decirlles nin influenciar en eles para nada, nin decirlles nada, decir que non son capaz de pensar en que podo facer eso, que tal. Non, estou completamente ao marxen de esas. Non sei se te pasará a ti. Eu estou por pedir unha bolsa ao Concello para facer a novela de Berín, xa, porque xa me está volvindo a cabeza, que a cabeciña non para, non sei, así 2 mesiños ou así, é broma, pero é verdade que é moi inspirador este encontro. O Concello tiña que pensar nunhas bolsas para escritores de que hai que unhas estadías temporales, darlle ben de viño, de auga, verdad? Yo le preguntaría a Iria, ¿tú serías capaz de, a través de tu actividad profesional, pensar en plasmarlo en una novela y tal? No, o meu non é a escritura, no. Es que sí, pero non é o mesmo, es non decir, fago que literatura. ya hay a 2 personas que no las vais a tener de Pero si é enfrente. certo que a Arancha leva todo o día dándolle voltas a unha idea que ten aí na cabeza. Así que o animo a que leve esa idea ao papel. Que se me ocurreu que xa que nos levaron a todos esa maravillosa casa rural, unha maneira de traer a Bace Barroso ás Xornadas Negras de Berín é que morra alguén nesa casa, rodeada de fiscais, xuíces, forenses, guardia civís, e que de repente Bace Barroso sexan sospeitosos. Vaya cóctel, non? Ali só falta un cura ou así. Sí. Hai unha É unha capela. capela. Eu non sei, estou a punto de... Bueno, sei que xa aprendín que se dice garrón senón periqueiros. Bueno, algunha pregunta do público que queiran facer? Ali detrás. Yo para tomar
constatación de la... Hola, boa tarde. E, bueno, non é tanto unha pregunta como unha reflexión, tal vez, pero interesoume moitísimo a parte da paisaxe vencellada ao audiovisual e á literatura. Entón, estaba pensando, coincido moito nesa reflexión sobre que a paisaxe debería de ir asociada, debería ter un rol narrativo máis que pictórico, non? Entón, pensando no comisario, por exemplo, unha das cousas que se dicía era que a propia orografía da Ría da Arousa permitía que fose un lugar especialmente accesible para o tema do narcotráfico. Entón, penso que aí a paisaxe e a propia actividade e a propia narración irían vencelladas. E despois estaba pensando, xa que temos a imaxe de Domingo Villar, que para min unha das asociacións máis fortes que eu fixen como lector coa paisaxe foi en a Praia dos Afogados. Hai un momento moi importante da novela que acontece no medio dunha tormenta na que un barco navega preto da illa de Sálvora e ten que buscar refuxio na zona do Barbanza, penso que era. Eu, que agora vivo aí no Barbanza e teño a illa de Sálvora diante da casa, é unha imaxe permanente que teño aí cada vez que hai unha tormenta. Entón, por un pouco aportar a reflexión sobre o valor narrativo dunha paisaxe, creo que é un magnífico exemplo, porque non hai unha descripción, digamos, pictórica da ría, da treboada, pero sí que é certo que ten un valor narrativo. De feito, se non fose por esa tormenta non teria acontecido nada do que acontece na novela, non? Nada, iso, que sí que ese valor e tamén eso, no tema do narcotráfico, non? A propia orografía das rías permitía, parece ser, esa actividade, non? Incluso a destreza que despois tiñan para sortear as bateas e tal. Bueno, que fascíname todo relacionado coa paisaxe como valor narrativo, nada máis. Algunha pregunta máis? Bueno, pois rematamos aquí, imos darlle o paso ao alcalde Gerardo Seoane para que dé conclusión estas xornadas 2 días, as cuartas xornadas, e que se vayan preparando xa Vicente, Aurora e demais voluntarios, fantástico a labor deles e de toda a biblioteca de cara ás quintas xornadas. Bueno. Moi boas tardes a todos. Son as cuartas xornadas. Non sei se sabéis, o Concello deulle carta blanca a Vicente e a Aurora o tema dos avións, hoteles de 5 estrellas, limusinas, chófers, restaurantes de 5 tenedores, pero non foron capaces. Entonces, leváronos onde puderon. Non houve hotel de 5 estrellas, nin comedor de 5 tenedores. Pero, bueno, podestes dormir en silencio e probablemente os despertaría un paxariño, non? Por o que oín, creo que sí. E tamén, cando fostes a comer, non fixo falta rezar. Pois, gracias a Dios, a Mavi, a Begoña e a Manolo ainda cociñan ben. Non hai moito problema. Bueno, gracias a todos os que estades aquí. Estamos empezando o ano 8. Levamos 7 anos con esta historia. Nestes 7 anos temos un conservatorio de música que está aquí, pintura, unha concelleira de cultura que temos aí, que se chama Emilia, exposicións de todo tipo, xornadas de novela negra, xornadas de novela histórica, festivales de cine, cine comercial, un museo, conferencias sobre historia, sobre arqueoloxía, sobre a nosa propia historia, sobre a nosa identidade. Todo isto forma parte do proxecto que nós temos na cabeza. Nós temos na cabeza unha cidade balnearia con todo o seu prestigio, pero unha cidade con vocación cultural. Entendemos que hai moita riqueza no mundo, pois hai ouro, hai plata, pero a mellor riqueza que poden ter os nosos veciños é a educación. E aí é o que estamos chamando
E cada vez podendes ver que son muchísimos máis os asistentes. Empezamos, pois a veces había 10 ou 12 asistentes, pero agora xa temos unha asistencia que se pode decir moito máis digna incluso que en cualquier capital. A idea é que sigamos facendo cousas. Ahora mismo, dentro dun ano, pois o povo decidirá, pero a idea nosa é seguir tamén profundizando en todas estas actividades. Ya hai algunha nova, pois xa oístes nas redes sociales, nos medios de comunicación, pois, Museo da Gaita, pensamos tamén facer algo co tema da imprenta, que xa temos moi traballado. Curiosamente, isto para Alejandro, vamos a poñer un escuadro do Museo do Prado, porque os primeiros cuadros do Museo do Prado cedeunos o sexto conde de Monterrey, entonces o ministro deunos unha copia digital. Se non unha copia así, deunos unha copia digital e vámonos a expoñer aí. Bueno, pois, dito isto, quero vos dar as gracias a todos. Enrique, tú eres de aquí, non se te necesita decir nada. O comandante, pois non está, pero tú transmitirás as gracias. Iria, es outro punto de vista, moi serio, por certo. Xaquín e Pepa, o co pueblo de Berín, que non queren que o diga, débelle a resolución dun problema que ten que ver con este auditorio, de todos os líos que tuvo este auditorio, que se acabaron. Pois eu que sei, 14 pleitos ou así. O golpe máis duro de todos, para uno Pepa. Non vou a decir o que, porque non quere. Despois de Xaquín, Alejandro, te vamos a invitar todos os años, pero para tenerte vigilado. Te vas a hacer millonario y, hostia, tener un amigo millonario. Y tener cuidado. Non te vexen as gafas, non sei se o sabéis. Nada, espera, que a ti tiño para o final. Xaquín, Alejandro, Arancha, pois sí, ven Arancha. Tú sabes que, bueno, gracias por vir e por poñerlle un puntiño ao programa, ao evento, non un puntiño ortográfico, sabes? Un puntiño, así, sabes? Un toquiño, que lle fai falta, que este xente foi moi seria, cando se enrolla así cos paisajes e os personajes, ya sabes, son moi serios. Pero, tú que eres interventora, non temos interventora. É o terceiro alcalde este mes que me ofrece ser a interventora do seu... Non, quita. Tú sabes que o peor problema dun alcalde é un hado. Sin P. Sabes o que é un hado? Un hado, antes de pagar unha factura, pois ten 3 pasos. Primeiro hai que ter unha asignación, logo hai que dispoñer o diñeiro, logo reconoces a aplicación, pois pagas. Entón, cando está na O, xa tes que pagar e non ter diñeiro. E outro faise moi a lixeira. A O non, a O fan a estas, son máis que peligrosas. Pero sabes como é bonito o hado? Cando lle pos unha H de diante. Cambia o conto, verdad? A de Oca. Eso é moi raro, non xente. Oiches, non me matarás na próxima novela. Bueno. Da bolsa. Queres vir? Eu teño agora mesmo un accidental. Non sei, que fíxate como estamos. Bueno, tanto o señor Suiz, como o señor Mandianes, como Miguel, que vos vou a decir. Gracias por estar connosco. O Rafa é po final, que é o máis guapo e non fai falta. Entendes? O Rafa é po final. Se agora quitas o Rafa da tele galega, que? Esa sí que sería unha tele negra, pero ahora mismo ten un toque, non? Bueno, antes desas cousas, quero darlle as gracias aos patrocinadores. Sei que é un rollo, pero é unha obligación, e ademais fago eu contento, non? O Retiro do Conde, axúdanos, a Floristería Lirios, a Imprenta, Fragus, a Instalación Eléctrica, a EBER, a Asociación de Empresarios,
ordenadores Berín, que de vez en cuando funcionan, los A de retulación, Imagina Máis, o Gadis, Roberto Berino, que sabedes que o día 18 nombran aquí miembro da Academia Galega de Bellas Artes, neste mismo escenario, a Panadería Germán, a Fundación Caixa Rural e a Grafinor. Gracias a todos, que son os que nos patrocinan. Para facer realidade isto, todo o que estamos vivindo, o ingrediente fundamental son ustedes. Si ustedes apoyan, ca súa pasión, ca súa ilusión, co seu interés, nos faremos todo o posible para que isto vai adiante. Cando te metes nunha historia destas e o público pois non responde, pois non damos salida delas. Pero bueno, como yo vemos, ustedes, gracias a ustedes, porque ustedes son a enerxía destos eventos. Muchísimas gracias, esperamos vervos aquí.